Pois a puntiño de chegar ás 10:30 da mañá e anunciábamos aí un sin tres e que hoxe vamos falar dunha empresa que está presente pois de que amancemos ata que nos deitamos, dende que abrimos a billa ata que poñemos a lavadora ou fregalouzas. Estamos a falar de Viacua, que é a empresa que xestiona aquí en Santiago e tamén noutros moitos concellos, penso que en preto de 48 pois o sistema de xestión da auga. E para falar disto, temos con nós aquí nos nosos estudos a Nicolás Esmorís, que é o director executivo de Viacua. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Bueno, é a terceira vez, non? Que estás aquí nos nosos estudos, Nicolás. Sí, a verdade que sí, a terceira vez que estamos. A primeira comigo, as outras veces foi con Álvaro. Efectivamente, as dúas primeiras foi con Álvaro e a segunda contigo, seguramente vai igual de ben. Seguro que sí. Bueno, Nicolás, estamos en outono, este verán foi o máis cálido da historia dende que hai registros aquí dende o ano 1961, non? É un dos veráns máis secos. Como influiu este clima no abastecemento aquí? Pois a ver, en xeral, efectivamente estamos ante, ainda que queramos negalo, non é certo, estamos ante un cambio climático, polo tanto, influye moitísimo, baixan as reservas de auga, ao final consumes máis reactivos, tes máis custe de potabilización e tes menos calidade de auga e incluso situacións complicadas de curtes programados. Efectivamente foi un verán complicado, pero como decimos os que vivimos o mundo da auga, é peor o veroño, é dicir, ese alongamento do calor, das temperaturas altas, da sequía, do sol no outono. E iso é o que nos preocupa, sobre todo porque é onde podemos ter o ano que ven máis problemas para ter auga. Se agora mesmo non recuperamos as nosas reservas, se non ven un outono como ten que vir e un inverno como ten que vir, o ano que ven vai a ser máis complicado todavía. Vai ser máis complicado. Este verán tamén estivo marcado polos incendios na nosa comunidade, especialmente nas provincias de Ourense e de Lugo. Dende Viacua xestionades a auga en 48 concellos. Como influiu tamén esta situación? Pois tuvemos de todo, son 48 concellos de forma directa e despois xestionamos outros 82, quero relembrar, ca nosa mixta da Ourense, ca Diputación de Ourense, é dicir, na provincia de Ourense estamos prácticamente en case todos os concellos e aí foi onde realmente tivemos máis problemas, é dicir, en algún momento tuvemos que enviar os nosos operarios, os nosos camións, os camións CIS de limpezas de alcantarillado a resfriar as zonas que estaban producindo os incendios, nos reclamaron e nós puxemos todo o que tiñamos para axudar. Foi tamén bo o voluntariado dos propios traballadores que tamén, pois, sin ningún problema asumiron as consecuencias e foron tamén a axudar nos incendios. Eso directamente, cando hai un incendio, despois tamén tuvemos moitos problemas indirectos, como puido ser, pois, curtes de suministro eléctrico, que ao final, claro, que en cada curte tes unhas averías nos nosos equipos, como puido ser en Betanzos, en outros sitios, e ao final tes unha planta potabilizadora sin suministro eléctrico, con algún motor que se averiou, e polo tanto sí que tuvemos moitos problemas. É unha das cousas máis complicadas no noso mundo. Claro, despois destes incendios chegan as primeiras chuvias, estas chuvias pois arrastran as cinzas e os sedimentos ata os ríos. Sí, ese é o problema. Ahora mesmo pois non houbo choiva, que eso perxudica, como ben dixen, pola tema da seca, pero no momento que haxe choivas fortes, pois ao final o que traen son os arrastres desa cinza aos nosas captacións, aquelas captacións, aqueles concellos onde non teñen unhas infraestructuras adecuadas, pois vamos a ter problemas, sobre todo de turbidez de auga. Por iso é importante a inversión da parte público-privada, a colaboración público-privada para ter esas infraestructuras adaptadas a este tipo de problemas que, por desgracia, é máis común do habitual. É dicir, tanto polos incendios como pola seca, necesitamos melloras nas infraestructuras que poidan axudar a non ter este tipo de problemas posteriores. Estámoslo vendo, estamos intentando preparar as nosas plantas para elo, a Xunta de Galicia está facendo plans tamén para, sobre todo nas zonas de alta montaña, pois poñer barreiras naturais para que as cinzas non acaben nos ríos,
veremos como vai pasar. Ainda non tivemos uns episodios moi fortes para comprobalo. De momento estamos ben, pero en alerta polo que poida ocurrir. Falabas da Xunta de Galicia e que precisamente onte o conselleiro Diego Calvo anunciou que dous proxectos que vai levar a cabo a Xunta, un deles é analizar as augas residuais en 5 cidades galegas, entre elas Santiago de Compostela, para medir o consumo de drogas. Outras é estudar o potencial das augas subterráneas ante os efectos das sequías. Sí, bueno, as dúas medidas son boas, non son novas, é certo, porque, a ver, o do estudo das augas residuais, nas augas residuais podes estudar absolutamente todo. Cando foi o norovirus, nós trouxemos unha primicia, digamos, porque fomos os primeiros en facelo, analizábamos as augas residuais e detectábamos os incrementos de norovirus de coronavirus con 15 días de antelación. Entonces eso dabache paso aos concellos a poñer medidas de limpeza e demais. Tínhamos unha aplicación onde se vía que onde tiñamos os picos de coronavirus na auga residual, en 15 días, 10-15 días, iba a haber o pico de contagios nese concello, e coincidía plenamente. O tema das drogas, en Santiago xa se estaba a facer tamén un estudio a nivel europeo tamén de consumo de drogas en Santiago, cas aguas residuais, en colaboración coa Universidade de Santiago de Compostela, e víanse cousas e efectos importantes, é dicir, hai en certos momentos do ano que incrementan o consumo de drogas nas augas residuais, ou aparecen máis niveis de drogas nas augas residuais. En que momentos? Pois precisamente en épocas de festivais, en épocas veraniegas, aí é onde máis se notaba o incremento, e sobre todo a tipoloxía tamén de tipo de droga que se encontra en augas residuais. Pasamos de ter, sobre todo, o maior consumo de cocaína a ter un consumo ahora pois, tamén de droga sintética, pastillaxe e demais que vai aparecendo. Notase e vese tamén perfectamente na analítica da agua residual. Por tanto, é importante porque moitas veces as propias depuradoras non teñen medios tamén para eliminar este tipo de contaminantes. De momento vamos facendo ben, pero como siga crecendo, teñamos outro tipo de drogas, como pode ser fentanilo e demais, veremos como facemos. E sobre a outra, sobre o tema das estudo das augas subterráneas, está claro que a problemática de Galicia é moi clara, é dicir, no país das choivas 1000 non temos auga en verán, é dicir, claro, os embalses nosos non son pequenos e ao final temos os problemas de seca, polo tanto, nos propios plans de emerxencias que tivemos que facer para as cidades, tivemos que propor recursos hídricos alternativos, uns deles poden ser as augas subterráneas, pero tamén vemos que, ao final tamén van descendendo esos niveis de augas subterráneas no día a día que temos, polo tanto sí que hai que analizala porque Galiza ten un problema de buscar outros recursos alternativos en períodos de seca. Estamos vendo que cada vez se adiantan. Si tiñamos antes un período de seca cada 10 anos, ahora estamos que temos un cada 4, 3, 4, 5 anos. É dicir, o cambio climático que dende logo veu para quedar e non para mellorar, para empeorar, seguro. Claro. Nicolás, hai unhas semanas dabades por finalizado o proxecto do Centro Mixto de Investigación CIGAT Circular, porque vos sodes unha empresa tamén moi ligada á innovación. Este é un proxecto que liderastes con Cetaqua e que sitúa a Galicia na vanguarda da descarbonización. Sí, a ver, nós somos Viacua, o noso accionista mayoritario é o Veolia, que pertencemos a Veolia, o que nos dá ese músculo tamén de pertencer a Veolia para poder ter recursos e gastalos en innovación. Temos o único centro tecnolóxico de investigación da auga de Galicia, que é o Cetaqua, que o temos con nós, o cal levamos invertido desde Viacua prácticamente nos últimos 10 anos uns 4 millóns de euros, con volumen xa de mercado de traballo prácticamente de casi 2 millóns de euros ao ano. O Cetaqua é todo de fondos europeos, de subvencións, de axudas, de proxectos europeos, estamos na vanguarda. Temos distintos proxectos, un era o da CIGAT Circular en colaboración con GAIN, a Axencia Galega de Innovación, nos cales tivemos, xa era a terceira unidade circular mixta circular que tiñamos, en isto no que se trata é recuperar dos residuos que xeramos nas depuradoras, xerar produtos de alto valor engadido, é dicir, estábamos recuperando celulosas na depuradora de
na depuradora de Ourense, pero con un grado, estamos polo proxecto piloto, poderíamos chegar a recuperar en torno a 1.500 toneladas de celuloso ao ano, cunha pureza do 75% sobre todo para temas asfálticos, temas de tableiros, é dicir, poderíamos recuperar para dar un produto engadido desos residuos que ao final o que temos é que coller con un xestor autorizado que non o xestionen, porque outra cosa non se facía. Ou tamén outra cosa que estamos facendo na unidade mixta era o tema de buscar un líquido desinfectante a partir dos ácidos grasos volátiles das depuradoras. Xa tiñamos un desinfectante multiusos que podemos sacar a venta como calquer outro dos que hai no mercado, non? E tiñamos moitos outros proxectos que estaban incluídos nesa unidade mixta, que foi todo un éxito, xa a terceira, e agora, pois, onte acabamos de presentar as nosas credenciais para ir a por outra unidade mixta, que creo que vai a ser un magnífico proxecto para acabar de cerrar o ciclo, ese 360 graus que queremos das nosas ecofactorías, e aí estamos traballando. Outro dos proxectos que temos, pois que xa pon a Santiago ao nivel de que pode ser unha cidade danesa, unha cidade de Amán como Jordania, pois estamos falando de que o Waterrun, que de ver as augas de escorrentías que veñen das grandes choivas, como reutilizar ese tipo de augas precisamente para baldeos, regos e demais. Non pode haber unha empresa de auga que non innove, e sobre todo nas situacións na que actualmente estamos de seca e de problemas de contaminantes e demais. Agora podémoslo ver como unha utopía, pero vai a chegar pronto, e o que non este preparado para iso, pois vai a ter un problema gordo. Deste proxecto que estabas a falar, que acabades de presentar esta documentación, para cando queredes leválo a cabo? A ver, eso, as unidades mixtas, quero recordar que son sobre 3-4 anos cada unha delas, entonces abriuse ahora mismo a posibilidade de presentar a solicitud. A Xunta abreu a través de GAIN as novas solicitudes de unidades mixtas. Constanos que houve unha gran acollida por parte das empresas en xeral de innovación e demais para esta oportunidade que temos, e agora ten que resolver a Xunta e depois levála a cabo. Xa digo, temos un moi bo proxecto, como eran os outros tres, levamos tres nas tres anteriores convocatorias, e eu espero chegar a ter esta cuarta tamén. De seguro que chegará. Sodes tamén unha empresa moi vencellada ao ámbito educativo, e de feito, fai uns días presentaban a primeira patente galega surtida da FP, cun reto que lanzachedes dende Viagua, dende Innovatech. Como é esta patente deste centro de Vigo? Pois, a ver, é importante, porque a innovación a veces ven vencellada a que a educación universitaria, que en gran parte dela é así, pero non podemos olvidar a calidade que ten agora mesmo a nosa formación profesional en Galicia. É dicir, o programa Innovatech FP que fai a Consellería de Educación, pois ao final permite que empresas que acercan as empresas ao tecido da formación profesional, e ao final retos que temos nós que lanzamos ao alumnado, pois salen a primeira patente, que se pode dicir a primeira patente que ten a FP de Galicia, non? Que é a limpeza automática dunha rexa de desbaste dunha depuradora, que parece que é tal, pero a gran problemática que ten as fosas no rural é esa limpeza, porque a rexa de desbaste atáscase, hai que ir continuamente tal, e que teñas un sistema tanto desde o punto de vista de enerxía autosuficiente que che permita facelo de forma automática sin necesidade de ter que ir aí, era un reto moi complicado, é dicir, que os alumnos esforzáronse moito, sacaron adiante ese proxecto, e agora mesmo é unha patente que hai que ver que probablemente teñase que empezar a instalar en moitos sitios no rural galego. Agora estamos xa noutra convocatoria e lanzaremos outro reto. Creo que dende Viagua estamos lanzando bons retos, porque son finalmente retos escollidos como os mellores de Galicia, e ao final, pois todo o que se está facendo desde o Centro Integral de Formación Profesional Eduardo Barreiros de Ourense, con todos os centros de formación profesional de Galicia, pois ao final fan que haxe estas cousas que son moi diferenciadores con respecto a outras comunidades autónomas. Dende aquí, a Noraboa, neste caso, a Consellería de Educación, moitos parabéns tamén a vos por ese reto que lanzaches e que fai posible esta patente. E tamén, dentro da colaboración público-privada no ámbito educativo, tedes o FP Dual da Auga, non? Que levades en colaboración aquí en Santiago co Politécnico, que é un ciclo que combina a formación con a práctica en Viagua.
E sobre todo, deste ciclo éxito é o grado de xente que queda con nós. É dicir, ao final, estamos en unhas medias dun 75% do alumnado que queda a traballar con Viacua. É alumnado que se forma especificamente no mundo da auga e que nós tanto demandamos e que é moi difícil nestes tempos, ao final, ter encontrar xente que este formada no que nós queremos e como nós queremos. E ao final, isto é unha formación á carta, claro, que ao final queda con nós e sigue ali. Este ano pasamos dun grado medio a un grado superior, xa aí damos un avance un poquinho máis adiante, e digamos, o ciclo de FP propio da auga que hai en Galicia, fomentado por Viacua, esperamos seguir tendo éxito nel, e sobre todo tamén xa empezar a avanzar tamén en outros tipos de perfis profesionais, porque dentro de Viacua temos unha paleta tan grandes de posibilidades que creo que temos traballar para non quedarnos sen profesionales nun futuro. Canta xente conforma o equipo de Viacua actualmente? Viacua somos uns 675 traballadores e do grupo Veolia en Galicia somos en torno a 800, porque aí entran outro tipo de empresas que están con nós no Acojada Vila da Auga, que son desde enxeñerías como temos a Coatec, desde o Centro Operativo de Clientes, son nosos laboratorios acreditados en todo o que se pode acreditar, que son os únicos de España que están acreditados en todo, e digo en todo porque hai laboratorios que solamente están no 75-80%, nos levamos xa en todo, incluso en norovirus, e eso témonos aquí en Santiago, dentro da nosa rede de laboratorios en todo o territorio nacional de España, pero estamos todos e deixamos aquí, xa digo, o bo que temos que estamos todos no mesmo centro e de aí salen ideas que no día a día nos permiten ser mellores e acadar esa calidade que actualmente temos. 675 traballadores e traballadoras que están detrás do servizo de xestión de auga de máis de 700.000 galegos e galegas. Sí, creo que o noso proxecto estratégico é seguir crecendo. Temos un proxecto estratégico que lanzaremos agora xa en xaneiro, no cal vamos a investir prácticamente, se saen os concursos que teñen que sair, preto de 400 millóns de euros. Eso sería imposible sin pertencer a un grupo potente. É un plan estratégico no que temos que mellorar nos nosos ingresos, pero onde sobre todo hai tres pilares fundamentales. O primeiro é a sostenibilidade. Aí temos que seguir garantindo a sostenibilidade tanto dende o punto de vista económico como o punto de vista medioambiental e desde o punto de vista social, que é o que decimos que tamén ten que ser o noso ADN. E despois traballaremos con medidas e iniciativas para logralo e veremos a evaluación que faremos ano a ano para ver o grado de consecución. Pero a nosa idea é seguir crecendo ben, de forma ordenada, e todo o que se poida gañar, invertilo para xerar beneficio futuro e mellorar as nosas infraestructuras para que os problemas que poidan vir teñan solución. Porque sí que hai dúas velocidades, dúas marchas en Galicia de xente que non vai chegar a cumplir a nova normativa que hai, tanto de Real Decreto de Calidade de Agua como da Lei de Augas de Rendemento Técnico Hidráulico, como a da normativa de contadores. Se non participamos cunha colaboración público-privada potente, non chegarán, e a partir de aí empezarán as multas. E cada veciño, porque chegarán aos concellos, pero seremos os veciños vía imposto nos que estemos pagando esas multas. Por lo tanto, poñámonos a reo, necesitamos empresas como Viacua para colaborar e dar tamén esa parte de inversión, que por suposto ten que ser que recuperar en un tempo determinado, pero vai a ver, xa digo, hai dúas marchas e algúns quedaránse sin cumplir, como ben dis Nicolás, fomentando o emprego dende aquí, dende Santiago de Compostela, medrando por ese compromiso tamén social, e un compromiso social que tedes tamén moi presente en Viacua, porque asinachedes este verán tamén un convenio de colaboración novamente con Igases para fomentar o emprego entre a mocidade que está en situación de vulnerabilidade. Sí, a ver, témolo moi claro, moitas cosas que facemos de momento tampouco lle demos moito pábulo, porque ao final son cousas que me gusta facelas e ao mellor contalas pouco, é dicir, que teñamos algúns alumnos que estén estudiando a súa carreira profesional, como pode ser o convenio de Igases, no que xente que non ten posibilidades na súa familia estén estudiando agora mesmo gracias a Viacua, parte da axuda que dá Viacua e o esforzo que fai o propio alumnado, o esforzo que fai a súa familia de poder estar estudiando carreiras como pode ser medicina, e co éxito que o está facendo neste caso algún dos alumnos que conocemos, pois enchenos de satisfacción. Por lo tanto, son proxectos que hai que seguir fomentando e darlle oportunidades a aqueles que teñen menos posibilidades
E para iso temos que estar. Dende Gaxes, dende Cruz Vermella, dende o noso compromiso ecolóxico con Adega, dende todas as asociacións que temos con o noso programa de Auga, Saúde e Infancia, agora lanzaremos o de becas deportivas solidarias, aos nosos programas educativos de STEM, de fomento das vocacións científicas nas rapazas nos nosos colexios, dende a ecoloxía de concienciación do consumo da auga, é dicir, son infinitas as cousas que estamos a facer día a día, sobre todo nos concellos onde nós estamos, e que tamén debería ser un carácter diferenciador a hora de elegir unha empresa ou outra. É dicir, hai empresas que se están presentando a licitacións, pois que se dedican a construir carreteiras, estradas, que non son especialistas en xestionar un ciclo de auga, e se xa non son ser especialistas en xestionar o ciclo de auga, xa non se digo na acción social. É dicir, que nula, que non me consta, en algunhas empresas non me constan que fagan absolutamente nada, solamente gañar os seus cartos. Algúns concellos están comprando esa forma de xestionar, nós non a iremos a facer, e o que non nos queira por esa forma non a vamos a facer. Nós seguiremos xestionando dende a sostenibilidade, dende a acción social, é dicir, as alianzas cos estrategias cas asociacións locais, e así o seguiremos facendo. Está pasando aquí na nosa comunidade. Sí, claro, está pasando na nosa comunidade, na comunidade cada vez máis. Son oportunidades que están ocorrendo. Hai un exemplo moi claro, que é o Carballiño, onde nós levamos máis desde o ano 93. Levábamos no Carballiño, creo lembrar, 93 ou 95, dudo moito. Pois, oye, fomos os quintos peores valorados desde a parte técnica, algo que me extraña, porque técnicamente somos ser moi vos. E na parte económica, pois o Concello perde en torno a 700.000 euros ao ano, que de canon nos dábamos 800.000 euros de canon po Concello, a empresa que probablemente poida ser adxudicataria está dando en torno a 150.000 euros, é dicir, esos 600.000 euros multiplícalos por 20 anos, pois son esos 12 millóns de euros que o Concello de Carballiño vai a perder por escoller outra empresa distinta. É unha empresa, en este caso, constructora, e por detrás, pois hai, quedamos 3 empresas que nos dedicamos a isto, e que non somos capaces a levantar esa puntuación técnica e que nos vamos a quedar fora. Bueno, pois alá cada concello co que fai, co que desexa, son as súas formas. Nós, pois esos 12 millóns de euros que non invertiremos no Carballiño, pois invertiremos en outros concellos que sí queren esa forma de xestionar. Que se vayan os cartos ás infraestructuras, que se vayan os cartos á acción social e que se manteña a sostenibilidade do ciclo da auga no seu concello. Moi chamativo o que describes, Nicolás, sobre este concurso. Aquí en Santiago, como está a situación? Pois aquí en Santiago seguimos en un contrato en precario, no cal non sabemos ainda cal vai ser o modelo de xestión. Polos medios de comunicación pode ser con os partidos que queren unha concesión, outros partidos parecen que pode ser unha empresa mixta, outros pois xa din claramente que queren unha remunicipalización. Nós estamos claro que vamos a defender o noso modelo de colaboración público-privada, tanto sexa dentro dunha mixta como dentro dunha concesión, e queremos que é o mellor modelo de empresas remunicipalizadas. Hai exemplos para dispor encima da mesa do que non se debe facer, pero, oye, todo é lícito nesta vida, e cada un pode escoller o seu modelo de xestionar como queran os seus servicios. Creemos que a colaboración público-privada é o idóneo e o Concello decidirá. Oxe mesmo, estar nesta situación é complicada para todos, tanto para o Concello como para nós. Oxe mesmo, simplemente me levantei pola mañán e me din que teño un camión CIS, un camión de alcantarillado no taller, que o arranxo vai a ser en torno a 20.000 euros. E se non é polo que poida estar no taller, que ten que estar no taller, porque o camión ten xa casi máis de 20 anos, con un período de amortización máis que finalizado, pero no cal eu non podo invertir porque estou sin contrato. Claro. Entonces, ao final, pois é un camión que vai estar parado no taller, no cal terei que subcontratar o servicio ou deixarei de facelo, que non podo deixar de facelo, e non será igual de óptimo que podamos facer cos nosos medios, pero o que me queda é, ainda por riba, pois pagar 20.000 euros desa avería, e así vamos todos os anos. Polo tanto, corre presa que isto se solucione. Unha situación que ten que solucionarse urxentemente. Ten que solucionarse xa non solamente polos prexuízos que nós nos podemos ver, senón os prexuízos que se están vendo nos usuarios. A min doime que salga un veciño dicindo que levan 6 cortes de auga nunha semana. E doime porque eu sei o que é estar sin auga. Eso é un problema que che xenera desde que ademais que sai de repente, non podes avisar, cando avisas é tarde, entonces hai un malestar, e eso é porque as tubaxes de Santiago están finalizados como moitas outras cidades, así como moitos outros povos que seguen con contratos en precario, rompen, non solamente podemos reparar, non podemos invertir nelas, porque non temos anos asegurados de contrato nin amortización, e lío para todos.
e non nos gusta esta situación, nin a nós, ao Concello entendo que tampouco lle gusta, é certo que a burocracia cada día é máis difícil, desde que sai un concurso hasta que se soluciona, poden pasar 3-4 anos, pero polo menos hai que empezalo, porque senón os 3 ou 4 anos seguimos outro máis outros 3, outro máis outros 3. Isto é un efecto exponencial multiplicador que non é dicir que porque teña un ano me vai a multiplicar por 1,2, non, é que un ano dunha tubería que se ten 50 anos pode ser o risco que se che incremente por 3, que che rompa. Claro. Entonces eso é o que a maior problemática que temos. De verdade, lamentar e disculpar os presuizos que podamos estar ocasionando a certos veciños, sobre todo en rúas nas que habitualmente rompe, porque xa están, son sobre todo tuberías de fibro cemento que no momento en que rompe unha vez non para hasta que equilibras presións, equilibrar presións son complicadamente difícil, cando a pos en marcha volve a romper. Disculpas, pero que non podemos facer outra cousa. Pois agardamos que o Concello de Santiago resolva urxentemente esta situación polo ben de todos os veciños e das veciñas, polo voso ben, polo ben de todos. Esgótase noso tempo, eu non quería finalizar esta entrevista, Nicolás, sen que deras algúns consellos para a veciñanza, para este uso responsable da auga neste outono. A ver, é importantísimo, é dicir, o bo que temos é que levamos tantos anos con unha concienciación nos coles que ahora os que pasaron, os alumnos que pasaron cando eran nenos, ahora xa son adultos, e ao final sí que se ve un descenso, que se está vendo un descenso no consumo de agua, sobre todo doméstica, pero que todos con noso podemos facer con pequenos xestos, podemos aforrar, é dicir, o de sempre, o de ducharse en vez de pegar un baño, o de limpar os dentes ca villa pechada, é dicir, todo este tipo de xestos poden vir de maravilla, sobre todo pouco a pouco, porque moitos, con pouco facemos moito, valga a redundancia, non? O que parece que isto, ainda que non o faga, non pasa nada, oye, ti fai eso, que ao final si todos o facemos, sumamos e reducimos a cantidad de agua que necesitamos. E xa non solamente porque aquí en Santiago, oye, neste verán estivamos en situación de prealerta, por debaixo do caudal ecolóxico, e podamos estar un poquinho mellor que outros, senón porque estamos vendo que en outros sitios están ben peor, e polo tanto, entre todos o podemos facer para que se resolvan esas situacións de seca, esas situacións de cortes de auga, ou esas situacións de emerxencia ou de preemerxencia, e tamén que o tempo nos acompañe, que é fundamental. Como ben dis, Nicolás, entre todos podemos facer moito con moi pouquiño, podemos facer moitísimo por ese uso responsable e por esa sostibilidade da auga. Pois moitísimas grazas por acompañarnos, foi un placer a miña primeira entrevista contigo, Nicolás, e bueno, que agardamos que regreses ben prontiño e que teñamos noticias pois de que se arranxe todo moi cedo co Concello de Santiago. Moitas grazas a vos. Graciñas.